Os populares recollen unha vez máis o malestar dos veciños e residentes na zona, que se queixan ademais da demora acumulada dos traballos, na mala execución dos mesmos por parte da empresa constructora, desaparecida, segundo eles, dende hai máis de 3 semanas, cos conseguintes prexuizos causados. O señor teniente alcalde e el alcalde nos anunciaron que despois de unha entrevista moi fructífera con el presidente da Diputación, el señor Formoso, el tamén socialista Formoso, les había comunicado que se acabarían estas obras este 16 de junio, concretamente onte, ¿no? Pois hoxe, 17 de junio, vimos a ver a finalización destas obras e despois de 2 meses e medio que estuvemos aquí, as obras siguen na mesma situación. Os veciños están fartos, pero fartos de aguantar 6 anos destas obras. 1 kilómetro, 400 metros que leva 6 anos en facer. Por esta razón, dende o PP instan o equipo de goberno a solicitar ya a Deputación da Coruña a finalización dunha vez desta actuación, adxudicada xa en 2018, que segundo eles vai a pasar á historia como a peor obra do organismo provincial. 6 anos, señor Martiño. 6 anos. A que espera a chamar ao señor Formoso? Mire, lle hemos pagado entre todos os veciños un móvil de 1.800 euros. Pois ese móvil de niño pijo úseo para chamar ao presidente da Diputación e para exixirlle que acaben estas obras.